O verán esta volta de esquina e moitos preuniversitarios deberán decidir que estudos cursar. O Campus Terrafai desde hai anos que esta decisión sexa máis doada a través do Campus Xuvenciencia que terá lugar do 2 ao 6 de xullo. Entre as novidades nesta sexta edición... Intentamos cada ano aumentar un pouco a posibilidade de que lle damos ao alumnado, entón intentamos chegar a máis prazas. Este ano vamos a 150 prazas, 50 delas están reservadas para alumnado veterano, que é aquel que repite o campus por segunda ou por terceira vez. Haberá tamén novas actividades, visitas e desenvolveránse novos proxectos, unha oportunidade única de coñecer a universidade desde dentro. Que un prazer ver os rapaces como disfrutan, o ben que o pasan, todo o que aprenden, a creatividade que demostran no seu, bueno, nos proxectos que fan. Coñecer ese campus, ese noso campus por dentro, e ter esa convivencia, pero además tamén de conocer esta fermosa cidade que é rica en patrimonio histórico, cultural e gastronómico. Patrocinadores e colaboradores coincidiron no acto de presentación sobre a importancia desta cita para dar a coñecer a oferta formativa dun xeito práctico e evitar que siga a crecer a tasa de abandonos e cambios de titulacións, que en datos en España resúmese nun 20% e un 10% respectivamente. Esos son fracasos persoais, perda de motivación, tamén ten repercusións económicas, pero realmente o importante é as esperanzas que se equivocaron de elección inicial, ¿no? Como todos os anos, un equipo de profesionais e bolseiros desta casa TIC da Deputación ofrecerá apoio técnico e asesoramento ao alumnado do campus na realización de vídeos de presentación dos seus proxectos. Ademais, un docente da escola impartirá un obradoiro sobre YouTube. A Deputación non se concibe sin estar apoiando a universidade, concretamente o campus de Lugo, principalmente dende a filosofía que temos de que investir en educación pública e de calidade e investir en futuro. A partir deste venres 27 de abril e ata o 6 de maio, os preuniversitarios poderán realizar as súas prescripcións. O 9 de maio publicaránse a lista de admitidos e do 10 ao 15 de maio poderase formalizar a matrícula.